Ás veces, por querer falar con maior corrección e propiedade, cometemos erros que realmente nos producen no galego espontáneo. É o que ocorre coas palabras abundar e abondar. Parecense moito, de feito, só difiren nunha letra, abundar, abondar, e tamén se parecen moito no significado, porque as dúas se empregan para falar de cantidades. Pero en realidade son moi distintas. Abundar ten que ver con abundancia, con abundante, e co significado de que algo existe con moita cantidade ou con moi gran número. Decimos, por exemplo, que aquí nestes montes abundan os castiñeiros ou que non abundan os cartos, para decir que hai ou non hai moitos, para decir que hai ou non hai moita abundancia. É dicir, cando decimos abundar, poderíamos decirlo da mesma maneira que algo é moi abundante ou que algo hai con moita abundancia. En cambio, abondar ten que ver con abondo e con dabondo, co significado de que algo chega, é suficiente, que basta. Así, por exemplo, decimos que con medio quilo de pan abonda ou que a mesa non abonda para tantos convidados. Poderíamos decir da mesma maneira que hai dabondo ou que son abondos. Como digo, son palabras que se parecen moito, pero son distintas. Cabería incluso utilizalas as dúas na mesma frase sen por iso entrar en contradición. Decimos, por exemplo, que nun lugar, nunha rexión, abunda un determinado mineral, pero que non abonda para a súa extracción, para que a súa extracción sexa rendible.